Gracias. Na Televisión de Galicia chegou o momento do A Voltas co Prato. Como cada tarde estamos cociñando aquí en rigoroso directo, e sempre dicimos que a receita é cousa vosa, que, por certo, non é que teñamos un Instagram maravilloso, non, que sí que o temos, pero é que ademais temos tamén TikTok e Facebook, así que tedes que seguirnos no TikTok, no Facebook e no Instagram do A Voltas co Prato. Non sei se o dixen ben ou mal, pero dixen, que é o importante, vale? Digo que sempre dicimos que a receita é cousa vosa da xente que está na casa, que nos seguides moitísimo, e estamos moi agradecidos e agradecidas, pero os cociñeiros xa os poñemos nós, que pasen hoxe Begoña e Estefanía Colmeiro. Un aplauso. Vamos. Empezamos ben o programa porque xa me trabuquei dúas veces. Empezamos ben o programa porque trabuqueime dúas veces e, ademais, saltou a noticia Galicia porque hoxe temos dúas mulleres espectaculares. Creo que por primeira vez se van a enfrontar Begoña e Estefanía. Así é. Aquí xa o machete é cousa pequena. A mí podeme chamar Xulia hoxe. Xulia hoxe. Bueno, hai que dicir que non está Xulio porque está en Madrid, pero pasou unha cousa, que é que olvidou o teléfono en Santiago de Compostela, bueno, en Silleda. Entón non podemos falar con el, non sabemos del. Eu supoño que estará ben, ti falaste con el? Sí, non falei con el, pero teño contactos na rede. Ah, vale, perfecto. Bueno, pero Xulio xa estará connosco o luns. Non sei se tedes algunha especial predilección por cociñar algo. Hoxe? Sí. Hoxe, vamos a ver, eu creo que vamos a usar o pan. O pan? O pan. O pan. Ti que crees que vamos usar? Eu creo que tamén. Vale. Como ingrediente principal. Pois mira, imos ver que é o que trae José María de Ordes. Hola, boas tardes, son José María, son de aquí de Ordes e vou vos contar como aproveito eu o pan. Eu a veces fago migas, pero a maior parte das veces fago torrixas. Colles o pan en rebanadas, bañalas en pouco de leite. Unha vez que se mollan en leite tamén se pasan polo ovo para que queden ben mullidiñas e, bueno, pasámolas pola sartén e unha vez que feito este paso, pois si se lle espolvorea a canela en pó e o azucre, pois si se quere un poquinho de aceite de oliva, que eso xa é a gusto propio da xente. Están moi ricas e, bueno, a ver como lle saen aquí a vos. Un bico. Vai salir de maneira maravillosa, despois estará José María para comentalo con nós no Voltas co Prato. Aproveitamento de pan reseso de toda a vida. Isto, vamos, pódense facer 350.000 millóns de receitas. Sí, de todo. Hasta deixalo secar ben e facer pan rallado. Ves? Para aproveitar o que che sobra, para Exactamente. facer pan rallado e aproveitar para facer unhas croquetas. E ti que vas facer? Pois eu vou facer unha torrada, pero vou facer unha torrada un pouco diferente, porque vai ser unha torrada salgada. Como se nota que ven no sitio de Xulio, Dademos conta. Nótase que ven aí, está metida no papel Xulia. Xulia, mato. Pois, sí, vou facer unha torrada en salgado, con un pouquiño de polo, un pouquiño de aguacate e unha granada. Que rico, encántame o aguacate e a granada tamén. Así que boa pinta. vai estar ben. Estefanía Colmeiro. Eu vou facer unhas migas, que tamén é un plato bastante tradicional para o aproveitamento do pan, con unha branda de bacallau. Migas de bacallau, que é algo tipiquísimo, non? Aquí en Portugal, en toda a Península Ibérica, eu penso. Efectivamente. Moi ben. Suele facer tamén de carne, pódense facer de carne, de peixe. Dous pratos espectaculares. Vamos cociñar no Voltas co Prato, quedamos con Estefanía. Veña, ala, pala, marcha. Sí, pero vou coller o pan. Bueno, pues collo pan. A ver, importante. Collo pan, veña, ala, collo pan. Que pan queres? Queres as rebanadas de pan? Esas non, quero verdad? pan de cea. Ah, amiga, Eu non quero. Eu eso non quero. Eu vou aproveitar este pan, porque para facer as migas é mellor que este o pan De varios vello. días. Sí. Vale. Resesiño e... Resesiño, sí, para que se solte mellor o que é a miga para desfacela. Porque sí que é verdad que a miga desfaise máis cando está receso, non? Sí. A parte de dentro, porque por fora sí que queda un pouco seco. Claro, a ver, porque o pan ten un contido en auga. Entón, si o pan, efectivamente, deshidrátase. Entón, para desfacelo vai ser moito máis sinxelo. Moi ben, por certo, a xente que está na casa xa sabedes que podedes chamar ao Voltas co Prato, podedes chamar, aparece aí o teléfono en pantalla, 664-483-419, chamade e comentadesnos, pois, que é o que facedes co pan cando vos queda receso. O problema é cando xa se pon moi duro. Que podes facer con iso? Hidrátalo. Hidrátalo. Claro, a ver, o pan cando está moi duro... Pero moi duro quero dicir que... Moi duro fai pan grelado. Vale. É o mellor. Sí, non? Sí. Pero bueno, se non para eso está o das torrijas, as doces, tamén se hidratan en leite É que sabes, ou en viño. por exemplo, sabes que se facía moito na miña casa?
na casa de meus avós, ou, bueno, na casa de meus pais, cando se poñía moi duro, era o que se lle daba aos animais. Tamén, pero tamén o mollaban. Tamén pode ser que se mollase, sí. Ou non lle daban mollado cando lle daban os animais. Ora xa non recordo, Xa non sei. Pero, bueno, como o porco é todo isto come o que sexa, Sí. Vamos, botábase... Pero, bueno, na miña casa, para cando lle dan as galiñas... As galiñas, claro. Mollanlle un pouquiño en auga, para que non traballen tanto as galiñas, que senón... Bueno, pero tamén teñen que queimar as galiñas. Home, xa. Que traballo. Bueno, estás aí desfacendo, Vale. non, amiga? Eu vou hidratar con un pouquiño de auga, pelo que che decía, o ser pan vello, vamos hidratar con un pouquiño de auga. Vale. E logo xa para a tixola con un pouquiño de aceite. E o bacallau vale cocer ou como vas facer con ele? Sí, o bacallau, digamos que é outra elaboración, vámolo cocer. Vámolo cocer con unha pataquiña. Perfecto. Vale, pois deixote aquí traballando, vamos con Estupendo. Begoña Xulia. Que tal, Begoña Xulia? Moi bien. Que raro, faiseme raro tela deste lado. É que nunca estuve, é a primeira vez. Tropezo contigo aquí, así. Que digo, que neste tixola xa estás sofritindo Estou cousas, sofrindo porque xa un eres pouquiño, así ti. puxen un pouquiño de allo. Eu teño que apurar, porque teño que facer cousas. Vale. Allo, aceite, allo porro e cenoria. Entendo que iso é o recheo da tua É torrada. o recheo da Vale. torrada, sí. Moi ben. Que é moi sinxeliño, moi sinxeliño. Vale, entón... Que vamos a facer Despois ahora? tes peituga de polo. Peituga de Por aí. polo, que vamos cortar así en dadiños pequeniños. E a calquer Este día... podese facer con cualquier cousa. Se non tes peituga, podes usar unha carne... Pois tes unha carne guisada que che quedou un pouquiño, podelo facer. Mirade que metida está no papel de Xulio que di, pois tes algo que che sobrou, pois meterlle unha torrada de pan, reutilizas un pouquiño de pan, non? Estás metida aí, Sí, sí, no estou. papel, Sí. Falta unha coleta no picoroto e que arriba xa Aí está. andas, aí andas tamén. Claro, podría ser. Faltache estar así un pouco máis pálida como él, e xa estaría. Que decías que a receita que se pode utilizar con outro tipo de carne. Sí, o pescado, o peixe tamén. marisco tamén, podémoslo facer. O que vamos usar é o caldo de polo, pero poderíamos usar un caldo de marisco, un caldo de carne, un caldo de cocido. Incluso sobranos algo de cocido. Facemos Tamén. sobranos un caldo, un pouco de cocido e un pouco de pan, facemos unha torrixa rechea. Torrixa de cocido pode estar rica, Sí, seguro. Sí. Se o cocido está rico e o pan tamén. Pois sí, pois mira, eu creo que vamos chamar ao noso convidado de hoxe para que nos conte a ver que lle parece o que están facendo os nosos cociñeiros. Moi ben. Que pase, por favor, José María de Ordes, un aplauso para él. Benvido, José María. Gracias. José María ten unha historia bastante curiosa que a min me gusta moito. José María é de orixe venezolana, non? Bueno, máis ou menos. Pero levas cantos anos aquí? En Ordes, digo. Pois agosto 2020 desta vez. Levas como faz? Desde agosto 2020, Sí. pero desta vez. Ah, vale, desta vez. Desde Desta agosto de 2020. Antes xa estiveras. Sí, claro. Ah, amigo. Pero fala super ben galego, que eu estuve falando aí contigo, máis con toda... Sí, Falas ben. porque vamos a ver, no ano 88, cando vivíamos en Madrid, mudamos aquí a Ordes, e estudié aquí en Ordes. Ah, o sea, que a ti xa te formaron aquí. Sí, vamos a ver, me crié entre Madrid, Caracas e Ordes. Que fuerte. E nacín en Bilbao. Que naciste en Bilbao? Sí. Madre mía. Mira, matalo de todo, Sí. É máis internacional que Xulio, que Xulio tamén lle chega, Begoña? Sí, Ah, é que verdad, jolín. Flipas, Vamos ver o que está facendo Begoña, veña, que nos conta, a ver. Bótate para diante, José María. Pois vouche contar. Vai facer unha Vale. torrixa. Mira, o que fixen é un sofritiño de allo, puxen Vale. allo porro tamén, un poquinho de aceite, e cenoria, así picadiña, finiña, ben ves que vai en dadiños. Depois piquei o polo tamén finiño, e puxen un pouco de sal e un pouco de pimenta negra. E agora o que vou Vale. facer é rematar, cando este o polo xa pasadiño, botolle un poquinho de caldo, para que me faga así Vale. un poquinho de salsiña. Vale. Vale. Depois vou abrir ao pan, vou facer así como dúas torradas, voulle facer un furadiño no medio e vou rechear con eso. Claro, eso é o Vou no recheo... depois rebozar e vou no planchear un Ese é o pouquinho. recheo Vale. do pan de despois, non? É o recheo do Entendo. pan, sí. Exactamente. Ai, José María, Dime. cheirache... Moi ben. Sí, non? Esa actitud, esa é a cara que queríamos... Claro. Non, sí, eu sempre dicimos no programa que é unha pena que a xente da casa non pode cheirar. Exactamente, sí, é Sí, verdad. porque está a xente na casa pasando mal, vendo o programa e dicindo ai, mira, que receita tan boa, sí é boa, pero non sabes como cheira. Para saber como cheira hai que vir ao programa ou facer as receitas que están todas penduradas no noso Instagram. É así. Sí, é verdad. Correctamente. Pois agora xa empeza a coller, si ves que xa empeza a coller Sí. color blanquiño, vamos a deixar que se dore un Desde poquinho aquí máis. podemos decir que sí. Cheire igual que se ve. Cheira igual que se ve, exactamente. Encántame a expresión. Cheira Sí. igual que se ve. Ti estás facendo torradas, Estefanía está cas migas, así que vamos ver as migas de Estefanía, por favor. Moi ben. A ver, contanos...
Estefanía Colmeiro. Pois aquí temos as migas de pan na sartén, que se están facendo aí co aceite. Isto hai que remexelo moito, e ir desfacendo. Pero aí, por exemplo, aí na tixola botas, ademais do aceite, botas algo máis? A ver, eu neste caso non botei allo. A receta tradicional das migas si leva un refrito de allo, pero como lle vou botar allo a brandada de bacallau, tampouco me interesa que todo sepa tanto allo. Non querías meter allo sobre allo. Claro, non como quen di. efectivamente. Vale. Entón, neste caso, un chorriño de aceite de oliva virgen Moi ben. e pa diante. José María, eres máis de carne ou de peixe? De carne. De carne? Sí, de carne. E de migas ou de torradas? Eu nunca comín migas. Migas? Nunca comeches migas? Nunca. A verdad que non. O sea, pinta fatal para Estefanía. Bacallau, migas... Para todo hai unha primeira vez. Para todo hai unha primeira vez, cañotas. Sí. No, oiches, dillo non me digas a mí. A quen tens que conquistar é... No, pero como dicías que pintaba mal... Pinta fatal. No, que va. Pinta fatal, ou non? No. No, que va, no. Tranquila que sempre perde Xulio, e que sou eu. Entón, non hai problema, non te Bueno, preocupes. ese é un conto que levo escoitando de fai moito tempo, Pero sempre remata por gañar, Xulio, verdad? Efectivamente. Bueno, José María, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali e despois chamamos. Vale. Moitísimas grazas, un aplauso para José María, que está connosco de Ordes. Que maravilla, José María, de orixe venezolana, pasando por Bilbao, por Madrid, en Ordes. Increíble. A ver quen está do outro lado do fío telefónico que quere falar con nós, creo que... espera. Rosa de Cuntis, que estivo con nós aquí. Rosa, que tal? Hola, ben, moi ben. Como estás? Ben. A ver, contanos, ti eres máis de peixe ou de carne? Bueno, de todo. De todo. Ti que trouxeras abadexo, pode ser a tua receita? Abadexo. Trouxeras peixe. Pois mira, eu vouche mostrar un pouco a carne, que é o que ten aquí agora mesmo Begoña. Está facendo unhas torradas recheas de polo. Que, por certo, está aquí na tixola, está dándolle... Que che parece esta receita? Moi ben, pareceme moi ben. Ti- É moi boa pinta. Ti estarías disposta a probala, verdad? Sí, Xa. como non. Xa, pois mira, se che queda pan receso na casa, é o que podes facer. Porque ti que faz cando che queda pan receso? Pois mira, hablando en leite, despois paso na sartén con huevo, fago unha tortilla. Botolle azúcar, un pouco de canela, Eso- é perfecto xa. Home, xa está rico. Eso é Galicia pura e dura, Rosa. Rosa, podemos decir que acaba de chamar Galicia ao voltas co prato. É así. É así. Sí. Bueno, Rosa, vouche mandar un bico enorme. Vente outro día, trae outra receita que para nós aquí é un placer terte, vale? Vale, gracias. Veña, un bico. Vale. Chao, un bico para ti e para a xente de Chao. Cuntis. E aproveitando Chao, que xa estaba falando con Rosa, voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque non hai tantos anos, moitos galegos cocían pan. Os cultivos de trigo ou millo eran da casa, e xa logo, o muiño e mailo forno podían ser propios, comunais ou alugados incluso. Cando tocaba cocer, a familia inteira participaba do grande evento e, por suposto, facíase pan pois, para moitos días, 8, 12 ou 15, case sempre bolas de pan trigo, millo ou centeo, que tiñan que render ata a seguinte fornada. E claro, non era igual o pan dos primeiros días que o que ia quedando no fondo da artesa. Supoño que por iso apareceron 1000 inventos para aproveitar o pan perdido, que é como lle chaman, torradas, migas, bandullos, sopas de burro cansado. En Laxe fan unha tortilla de pan con azucre, que eu creo que quita o sentido. Calquera cousa que cociñemos con pan de Cea, Ousá, Neda, Carral, Santiago ou do Porriño, pois vai ser deliciosa, evidentemente. Xa sabedes, se vos sobra un pouco, probade a facer unha das receitas do Voltas co Prato, que están todas maravillosas. E tamén vou dicir, que teño que dicir, que o pan de Arzúa tamén está espectacular. Tamén está espectacular, Que a min sempre me dan pan de Arzúa e sempre lle roubo pan á miña nai, e iso para min é bocado de Deus. Bocado de Deus, É así, ou non? Ves, está dicindo unha señora aí, É certo que o provei eu, o pan de Arzúa. Esta señora, o pan de Arzúa, Buah, riquísimo. Que estará malo en Arzúa? Riquísimo, nada. Nada, todo bo. Está todo espectacular en Mira, Arzúa. é verdade, eu fun unha vez solo, que fun por recomendación túa, e comín de maravilla. Ves? É verdad. Futuro alcalde. Pode non ser, Sí, está claro. A ver, contame. Mira, ves o huequiño que lle fixen ao pan? Sí. Fixen un huequiño aquí. Mira, xa de cea, que eu teño que tirar por Orense. Tamén.
Entonces, fixemos un gustiño este pan e agora o que vamos facer é isto. Collemos este recheo que fixemos, Vale, valo rechear. poñemos no medio, sí, vámoslo rechear. Moi ben. Polo, o refrito que fixemos de cenoria, allo, porro, e un poquinho de allo, sal e pementa. É super sinxelo. Pero despois valo tapar. Ahora Quero vou dicir, tapar, vale, mira, vou facer perfecto, así. perfecto, que guai. Aí. E agora que nos falta para que sea unha torrada? Rebozalo. Pois exactamente, pero nós en vez de usar leite, o que vamos a usar é un caldiño. Un caldo Vale, de que? un caldo de polo. Un caldo de polo. E vamos a engadir o aviño. Engadimos o ovo e batémolo. Moi Así. ben, Vale. Que Moi queremos? ben. Que o pan, como está pois, xa un pouco máis seco e tal, vamos a intentar que se nos molle bastante. Aí. Vale. Así. Que guai. Vámoslo deixando así un pouquiño. Estas son menos habituais. Claro, estamos acostumbrados a ver A torradas facelas doces. pero Pero están neste caso- buenísimas. Para facer un entrante ou incluso de plato principal, si queres. Podo probar un pouco disto? Veña, deixo. Sí. Sí. A ver. Vou probar o recheo de Begoña, eh? A Vamos ver que tal está. Está che ben de sal? Está boísima, que sí? A ver. A ver, pal pa comer. Madre mía, Pal caño. tanto pa comer que vou probar outro pouco. Vale. Venga. O que hai que aguantar. Agora vou no marcar na tixola. Está moi bo, eh? Está moi bo. Entón vou ir poñendo isto a quentar, Vale. que eu esta cociña non a entendo moi ben. Espera, home, aquí dalle o botón de aquí. Mira, este é o botón de encender. Este é o de... Aí está. Dalle aí. Aí está. Aí está. Moitas Vou con gracias. Estefanía, veña. Moi ben. Estefanía, contame, Dígame. como vas? Pois eu vou triturar xa o que para facer a branda de bacallau. Aquí temos o bacallau, que foi primeiro cocido coa pataca e sofrímolo allo, engadímolo o bacallau, a pataca e o leite. Deixamos así que ferva un par de minutiños e trituramos. E todo iso valo triturar todo? Sí, porque a branda de bacallau é como se fose un paté de bacallau. Oh, amigo. Vale, vale, vale. Entón, as migas van acompañadas disto que o que se fai é trituralo todo. Sí, efectivamente. O Moi vamos ben, a moi triturar. ben, moi ben, moi ben. Mira, pois eu creo que podemos repartir cartillo, xa que estou aquí contigo. Ai, Que te sí. parece? Sí, veña, vamos alá. Que prato está preparando hoxe Estefanía? Migas con bacallau. Como? Migas con bacallau. Como? Migas con branda de bacallau. Perdón, que me dá tos. 664483419, o prato que está preparando hoxe Estefanía, Migas con brandada de bacallau. 50 euros en xogo, podedes comezar a chamar ou a voltas co prato na televisión de Galicia porque repartimos cartiños todas as tardes, e hoxe venres tamén. Migas? Con bacallau. Moi ben, vas facer ruido, entendo. Agora vou facer un poquinho de ruido, Pois. un xisquiño nada máis. Marcho por aquí porque se me vai facer ruido... Hola, cañotas. Estou facendo un pouco de aguacate así machacado. Estás facendo de Xulia, No, estou... machucando, eh? Sí, machucando. Vou Machucando acompañar a torrada para facela un poquinho máis fresquiña. Vou a acompañar cun pouquiño de aguacate e un pouquiño de granada, que están en temporada. Ajá. Granadas, entonces está ben, porque é así como se lle fixeras unha pequena ensaladiña. Mira, a granada, que a xente probablemente, ao mellor a xente Pensa que é de ou non Granada. a ve eso, ou pensa que é de Granada ou non, pero por dentro son como pebides, verdad? Sí, Son bebidas así, están super ricas. Sí. Teñen moitísimo sabor. e hai moita xente que lle ten medo porque dice que me quedan nin caspiales esas todas. No, sei no, que que va, sei que va. cuánto. No, no. Mira, vamos a enseñar a abrila, ahora xa. Va. Vouche Atención, enseñar. Vamos a abrir unha granada. Vamos a abrir unha Vamos a granada. abrir unha granada. Atención, señoras e señores. Por se non as sabes abrir. Mira. Solamente hai que cortar así un poquinho a piel. Vale, é unha piel un poquinho dura, pero bueno, con coitelo, ábrese ben. Mételle así un pouco os dedos e xa se sale. Aí. Ah, dame. E agora está boa, eh? Okay. Ten boa pinta. E agora darlle así. Pega aí. Ves? E dame. Xa lle queda toda a pel, lle queda nesta parte, non ves? Sigue lle dando hasta que te Tan ricas, saleche eh? todas. Sí, Oh, están que boas. rica Está en está. temporada ahora. Unha maravilla. Que rica está, Sí. Bueno, aguacate, granada para a túa torrada. Exacto. Que llevar facer? Que lle vou Con todo facer? iso. Voulle poñer por encima, así para poñela así como si fora... Ah, entón é como un adorno, pero como un adorno comestible. Pero comestible Claro, rico, claro. Que guai, Poñemoslle un pouquiño de lima tamén para que guai. darlle esa frescura, como yo ten o caldo. Para. Teño que marchar con Estefanía porque os cartos teño que repartilos con ela. Vamos con Estefanía, por favor. Estefanía, a ver,
Vamos a repartir cartos. Vamos. Paréceche? Pareceme estupendo. Bueno, vamos alá. Hola, Teresa das Pontes, que tal? Hola. Como estás? Que tal? Ben, ben, ben. Que tal tempo vos? tedes por aí polas Pontes? Pois malo, malo. Xa. Chove moito, Bueno, os ríos desbórdanse. aquí e non sí. estamos moito millor, tampouco. Bueno. Non penses ti que Bueno. se está moito millor por aquí. Bueno, Bueno. que che están parecendo as receitas que estamos facendo hoxe? Moi ben, moi rica. Sí, gustanche. Sí, sí, sí. Con cal quedarías ti? Migas, torradas, migas? Eu coas migas. Ah, Ah, ves? teño alguén do meu lado. Tes alguén do teu lado que ao Teño mellor leva alguén do meu 50 euros, porque, Teresa, que prato Sí. está preparando hoxe Estefanía? Migas con bacalao. 50 euros. Que ben. Sí, 50 Maravilloso. euros que van ás Pontes de García Rodríguez. vale. Pois, Teresa, mándoche un bico enormísimo, que mellore o tempo, que non se desborden tantos ríos e que pasedes unhas boas datas por as Pontes, vale? Vale, vale. Veña. Como Bicos. vos mandades? Como? Como vos mandades o diñeiro? Mira, Teresa, non te preocupes que ahora xa che van tomar os datos e os Ai, cartos vale. os cartos han Vale, chegar, vale. non te preocupes. Ti por eso non te preocupes. Gracias. E se non Ai, non me levo o seu, se queres, Ai, pois como queiras, a Vale, ver las vale. pontes. Quedamos así. Veña, un bico. Vale, un bico. Chao, chao. Veña, Viquiño. Chao. Eso é moi importante. Que maravilla. Pero é que é normal, É normal. Porque a xente tense que preguntar, como mandan os 50 cartos? euros, cuidado, Como mandan os cartos? É que é así. Non todos os días gañas 50 euros, No. Eso é así. Estefanía, que faz cas uvas? Bueno, eu para este prato, que tamén é a receta tradicional, dependendo da época do ano, pois ou botanlle uvas ou laranxa. Ah, non sabía. Sí, dalle un contrapunto co bacallau, que é salgado, o salgado co doce, e dalle un Entón contrapunto. meteslle o punto 12 coa uva. Efectivamente. Este vai ser o punto 12. Buah, pois Por un na lado vida, temos as migas, por outro lado temos o bacallau e as uvas. Vale. E vai facer aí un contraste. Perfecto, pois veña, vai rematando que vou falar co público, vale? Genial. Veña, vamos alá. Vamos falar co público, vamos falar con José María, que está aquí o pobre home, sentado, pasando un pouco mal. Non sei como estás, queridísimo José María. Todo ben, todo Estás ben? Sí. Sí. Sigue recendendo aquí o... Bueno, Sí, Sí, cheira, non? cheira, sí. Antes decíasme ti que eres un pouco máis de carne que de peixe. sí, porque, non sei, sempre foi a carne, pero bueno, a mí gusta medio peixe, pero o que non me gusta son as espinas, entonces... Ah, é moi laborioso, é moito traballo. Sí. Sí, xa. Nunca tuve un percance cas espinas, pero non sei, é como que... Oiches, contarme unha cousa, un paxaro, que é bastante curiosa. A ver... É verdade que fuches actor en telenovelas? No, home, tanto así non. Non, fixen de extra. En serio? Sí, en telenovelas en Venezuela que non estaba ali, pero... Aí... En Venezuela? Sí. Entonces era José María. No, José María no, porque eso es como mexicano. Ah, vale, perdón. Pero, por Pero exemplo... non un seulo, o sea, moita xente, claro. Claro, pero, por exemplo, si agora tes que poñer cara de que o pan estaba durísimo, o pan que vas comer agora, por exemplo, ponme cara de pan duro. Vamos poñer os dous cara de pan duro. A ver, Como poñemos cara de pan duro? non sei, que nunca puxen cara. Ahora vamos poñer cara de que estaba riquísimo o plato. Un aplauso para José María, que é maravilloso, dá gusto ter a xente así. E para o público da Voltas co Prato. Chámote agora, vale? Vale. Ai, que maravilla. Que maravilla, Pego. Mira, Ai, xa sabes teño. que parece? Parecen roxos da miña zona, que son así compactados. Está preciosa, A que está bonita, mira. Está preciosa. Mira que bonita. Espera, que vou apartar isto. A ver, que se vexa, Galicia, que se vexa. Ahora vamos a cortar porque o que interesa é o bonita que queda por dentro tamén. Unha torrada rechea de polo. Aí está. Ves? Ala. Mira que bonito. Ese sofrito que levaba cenoura, que máis levaba? Cenoria, Ajá. allo porro, Allo porro. Un pouquiño de allo, Ajá. e E o polo. o polo, claro. Bueno, un refrito riquísimo, que che sobra un pouquiño de polo ou pan, pois mira o que podedes facer. Receitas maravillosas Sí. aquí no Voltas co Prato. Que, por certo, Que pasou? despois desta fantástica torrada, eu creo que podemos repartir cartos. Ti máis eu tamén. Pareceme moi ben. Sí, vamos alá. Que dúas froitas
utiliza Begoña ou Xulia no seu empratado? Pois granada e aguacate. Como dis, Xulia? Granada e aguacate. 664-4834, un novo teléfono da Voltas co Prato. Poden responder por Begoña ou por Xulia. Danos É igual. igual, non pasa nada. Danos igual. Se responden as frutas, damos a Aguacate pasta. e granada, que vai hoxe de vermello, que é unha fantástica cociñeira. Vamos con Estefanía Colmeiro agora. A ver, Estefanía, vas a Moi ben. empratar. Vou a emplatar. Vou Vale, poñer quero primeiro ver como emprates as migas, por favor. Moi ben. Entón, Este é a branda de bacallau. correcto. Ves como queda así triturada. Super cremosiña, verdad? Efectivamente. Entón, iso ten que ter bastante sabor a bacallau, entendo. Ainda que Sí. leva tamén pataca, non? Leva pataca, pero bueno, en maior proporción leva bacallau. Sí. Bueno, a recende a bacallau, a de Sí? cando estás cocendo o bacallau, sí, xa recende así. Gustache? Sí, moito. Moito. Vale. Ademais encántame o bacallau, así que imagina. Entón, isto creo que che vai a E gustar. agora vas a meter as migas. Vale, pues Ahora vamos voulle chamar meter as ao migas. noso convidado de hoxe que veña para aquí xa, José María de Ordes. Un aplauso para él. Vente por aquí, José María. Ponte aquí. Ponte aquí. Bueno, José María, hoxe tiveches moita sorte, porque hai dous pratos Espectaculares. super bonitos, moi visuais, fíxete nesa torrada rechea que fixo Begoña e as migas que está facendo Estefanía que levan uvas por ríos e son moi visuais, non? Moi bonitos, non sei... Veo, se ti tamén che parece que quedaron bonitos de ver. Moi bonitos. Bonitos de ver. Sí, sí. Tens que probar, queridísimo José Pues María. probo, non hai problema. Segura momento. Así que tens que empezar por esa torrada de Begoña, despois polas migas, e a ver que veredicto nos di José María de Ordes. Vamos a repartir, mentras tanto, cartiños, que creo que está do outro lado do fío telefónico Mercedes de Vilanova. Hola, Mercedes! Mercedes, tens que baixar o volumen á tele porque non te escoito, Mercedes. Hola, buenas. Ah, estás aí, pois apaga a televisión para falar comigo. Hola, buenas. Sí, tens que apagar a televisión, Mercedes, senón non podemos falar. Veña, vouche facer a pregunta, va, que senón non vamos dar. Que dúas froitas usa Begoña no seu empratado? Granada e aguacate. Moi ben! Mercedes, 50 eurillos que van para Vilanova, un pico enorme. Gracias. Chao, chao. Chao, chao. Vamos alá. Vamos alá. Imos lá, como dirían os portugueses. José María de Ordes, que naceu en Venezuela, pasou por Euskadi, por Madrid, chegou a Ordes. Nacín en Bilbao. Naceu en Bilbao, perdón, pasou por Caracas, por todos os sitios. Fixo telenovelas, fixo de todo na súa vida, hasta veo a Voltas co Prato. Sí. José María, A ver, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Están espectaculares as dúas, pero esta é a primeira vez que probo as migas e estas migas gustarme. Estefanía! Saltou a noticia mo Estefanía! Moitísimos parabéns! Pasáchelo ben? Sí, moi ben, claro. Pois nós tamén encantados de que estiveras aquí. Señoras, señores, nós marchamos. Queden agora coa actualidade. Queden con Hora Galega. Lembren que a semana que ven hai máis quen anda aí. Hai máis a Voltas co Prato. Chao. Ata mañá.